Preparados. Arredemo que traballo. E esta forma supera o nivel do Super Saiyan 2. Non me tes sentidiño ningún. Esta forma consome moita enerxía. Vas gastala que necesitabas para a viaxe de volta. A pouca que che quedaba estragala de mala maneira. Para xa! A Terra necesítate, Son Goku! O inaudito. É o meu nivel favorito. Chámase Super Saiyan 3. Perdoade a espera, pero leva o seu tempo. E aínda non estou afeito a esta transformación.